Caudal 1, Unión Deportiva Logroñés 1. O Avilés non xogou porque o equipo 20 segue sen estar e nin se lle agarda. Probablemente quede o grupo en 19 equipos. Gustavo Varela, moi boas. Boas, Óscar. Vai quedar en 19, non? Seguro. Seguro. As instancias deportivas están xa esgotadas. Bueno, salvo unha decisión rocambolesca, pois nada, que sería impresionante. Sí, igual vai para 2, 3 anos e o Salamanca sigue a recurrir. Pero que non estropeen a gran temporada do Ourense. Gus, como está o equipo de Luisito? 5 vitorias consecutivas, novo líder da categoría, con boa pinta este Ourense de Luisito. A verdade que sí, ti que dis, Rafa? Pois a verdade é que xa a última proba que lle quedaba era xogar fora do seu estadio como local, facelo en Berín e gañar un partido coa solvencia co que fixo. E a parte importante tamén que notase que empeza a aglutinar ao redor do equipo e ao redor do club, empeza un pouco a afición a revivir, non? A ter boas sensacións, a engancharse ao equipo e por que non? Nunha liga que non vai a ter un dominador claro, Ourense pode ser un candidato a xogar a fase de ascenso. Quería cho preguntar, Rafa, parece que Racing de Santander e Oviedo comezan a estar posicionados na segunda e terceira posición, pero hai unha terceira e unha cuarta posición na que non se ve a ningún equipo moi por riba dos outros. Pois, Gustavo, para min eso é igual de claro. O sea, Oviedo e Racing de Santander por obriga, por historia e demais, pero o resto vai quedar moi aberto a 7 ou 8 equipos. E Ourense, evidentemente, vai estar entre eles. Estamos a ver os goles. Na primeira metade, empate a 1. Javi Hernández marcaba para o Clube Deportivo Ourense, Nando empataba para o Tropezón. E na segunda metade, todo aconteceu nos últimos 10 minutos. O tropezón quedou con 10, o Ourense botouse adiante e cando faltaban 8 minutos para o final, o gol dun goleador de Gustavo Souto, que lle facía falta e como ben facía ese aceno, mandando calar. Por certo, Gus, que non sei se o explicamos, non sei se deixaste este antes, xogaba en Berín Ourense porque están cambiando o céspede do Couto. Para que quede claro. Sí, aproveitando que nun mes só ia xogar un partido na casa, pues, aproveitou esa circunstancia Ourense para xogar un partido como local fora da súa casa. E este foi o terceiro e definitivo gol, gran pase e gran remate dun xogador que está chamado a dar moitas alegrías á afección, como é Javi Hernández. Alégrome por toda a xente de Ourense, por todos os aficionados, por toda a xente que se desplazou a arropar o equipo, pero isto non fixo máis que comenzar. Cando vai 15, 16 partidos, a partir de aí pois xa diremos máis ou menos onde nos podemos mover, pero de momento hai que ir piano a piano. As palabras xustas de Luisito, sempre prudente. Sí, por que non? Pero, bueno, unha cousa é que o entrenador quera transmitir esa sensación de humildade, que hai que traballar día a día e conseguilo cada domingo que xogas, pero evidentemente que esta liga vai estar moi aberta, como decíamos, e que excepto dos equipos que teñen xa a obriga, como decíamos antes, de estar nos postos altos, o resto vai estar moi aberto. Pois un deles era rival dun dos nosos desta xornada, o Racing de Santander. O Racing de Santander, rival do Celta B, e un Racing de Santander que se impuxo por 3-1 con relativa comodidade. Digo relativa comodidade no marcador porque no xogo a sensación foi a mesma que nos deixou o Racing de Santander a fin de semana pasada en Santiago. Dalle a iniciativa ao rival, deixoulle a iniciativa total e absoluta ao Celta, pero o Racing ten estas cousas, xogadores como Rubén Durán que aproveitan calquer erro, calquer rexeite para definir. Aínda así, tivo capacidade de reacción o Celta B, nesa deixada de Taylor que remata Marcos Torres. Unha xornada consecutiva que marca Marcos Torres. Estábamos no minuto 22 do primeiro tempo e case que todo aconteceu na primeira metade. Creo que vos fixetes nesta xogada. Eu creo que é un penalti moi claro. Aparentemente sí, desde logo. Un penalti tan inocente. Sí, trabúcase o defensa, que claro, non se dá conta. Sí, seguro, incluso simultaneamente pode tocar balón tamén, pero dá unha patada ao xogador do Celta. Dá unha patada importante. E xusto despois o lanzamento de córner e o gol de Agustín no remate de cabeza. Aquí este paradón de Óscar Santiago no remate de Rubén Durán e o definitivo 3-1, bueno, xa o dicíamos a semana pasada, Coné. Coné, sí, Coné, a verdade é que é un xogador que xa en Santiago mosou moita perigosidade e hoxe volve a confirmarlo, evidentemente. Con este tipo de xogadores arriba, Rafa, é normal que teñan ese estilo de xogo tamén. Sí, un equipo que se reprega, intenta provocar os espacios nas costas dos rivais, en este caso dun Celta B que como equipo filial propón xogo de ataque e lle facilita máis a labor. Foi un partido no que o Racing lle anularon creo que ata 3 goles, ben anulados, primeiro por fora de xogo, o segundo por falta e ao final ese resultado de 3-1. La tónica de los últimos 3 partidos que estamos jugando fuera, dominas, o aparentemente tienes el control y sabemos que aquí sí las pérdidas ellos con él a velocidad nos iban a hacer daño y de ahí vienen los goles, no hay mucho más. Es un equipo mucho mejor que nosotros, que tiene que aspirar a otras cosas.
Imos cun Racing de Ferrol que sacou un empate case inagardado, non? Do seu partido ante a Cultural Leonesa, ia perdendo por 2-0 e acabou conseguindo ese punto. E o que é importante, as dinámicas. O Racing que agora consegue encadear 4 xornadas sen perder, que comeza a entrar nunha dinámica positiva, e isto vese nos resultados, Rafa. Partido que comezas perdendo 2-0 e que consegue remontar. Sí, aparte, en canto teña máis axustado o aspecto defensivo e sea quen de non encaixar goles, seguramente vai ir en moita máis facilidade, non? Porque o Racing acredita moita facilidade para crear xogo e tamén moita facilidade para facer gol. Por lo tanto, se xusta defensivamente o tema, vaya equipo que vaya a medrar na clasificación. E recibiu 2 goles en 2 momentos moi significativos, no minuto 45 da primeira metade e no minuto 2 da segunda metade, que son 2 momentos... Que iso afunde a calquera, desde logo. O que pasa é que o Racing reaccionou pronto, tamén un gol afortunado, vamos dar a Rubén Comesaña, aínda que o balón rexeitado nun xogador da Cultural. Se este afortunado non tal o do empate, vaya golazo. O do empate impresionante e outro xogador o que se ten que aferrar ao Racing, que comezara como suplente, pero leva un par de xornadas como titular, e aí teñen a Iago Iglesias marcando ese auténtico golazo e dándolle un punto ao Racing. Golazo de Iago Iglesias tamén volveu cun punto esta xornada do seu desplazamento, neste caso a Rioxa, ante a Sociedade Deportiva Logroñés, o Compostela, neste caso a 0. Sí, un partido no que se enfrontaba o Compostela o equipo do Tato Abadía, o que fora exxogador da Sociedade Deportiva Compostela, que foi un dos protagonistas, digámoslo así, do encontro. Foi un partido no que eu creo, xa o veremos, que doulle un sabor agre a Sociedade Deportiva Compostela, porque foi o total dominador do encontro. Foi o equipo que tivo as oportunidades, foi o equipo que levou o peso do partido e este tipo de situacións non se poden perdoar. A posibilidade de levar un partido fora da casa é importantísimo. Sí, ademais no campo das Gaunas Gustavo é un campo que ofrece unhas dimensións extraordinarias para poder xogar ben ao fútbol, e o Compostela é un equipo que propón ben xogar ao fútbol, e o xogo de contraataque, de espacios, é un campo moi propicio. A verdade é que non me sorprende que o Compostela puidese estar no chance de gañar o partido, porque as circunstancias para él podían ser moi favorables no día de hoxe. Mandáronos o resumo os compañeiros da Rioxa e xa vimos ocasión de Fran Pastor, ocasión de Joselu, ocasión de Gonzalo, o Tato Abadida que foi expulsado. O destador que, bueno, como xogador caía moi ben, aquí en Santiago recórdase con moito agarimo o Tato Abadía, e aí vería... Fai un Fernando Vázquez. Sí. Queremos chamarlle facer un Fernando Vázquez, saltar ao balado para... Aí está. E ao final, máis oportunidades para a Sociedade Deportiva Compostela, que no caso de gañar tería dado un salto importante na clasificación, poñerse entre os 8 primeiros, unha tranquilidade importante. Bueno, ao final tivo que conformarse con ese empate, ata o final dispuxo de oportunidades como esta de Catú, pero así quedou o partido, con empate a 0. Nosotros a lo mejor hemos llevado un poquito más el peso del partido, pero no hemos estado bien en el último tercio de campo. Y ellos pues bueno, han intentado aprovechar alguna contra que les diese la posibilidad de hacer gol, y al final creo que no hubo muchas oportunidades claras por parte de ningún equipo y que el resultado es justo. Un vendaval pasou hoxe polo campo do Bao, primeiro en forma de choiva, despois en forma de gole, representado polo Noja. Vaya triunfo ante o Coruxo. Que cando che marcan 2 goles nos primeiros 8 minutos, Rafa saberao ben, non hai posibilidade de resposta. Eu creo que hai poucos adestradores no mundo que nun día da súa carreira non sufrira un varapalo, non, como que sufriu ese Coruxo. A verdade é que a sensación que podes ter sempre de impotencia, non? Porque a verdade é que é imparable, estás desexando que acabe a primeira parte, prácticamente, porque o partido estaba moi lanzado en favor do Noja, atópaste con un gol que che dá certa vidilla, e a verdade é que o Coruxo nos primeiros 20 minutos da segunda metade saliu moi enchufado, puxolle cerco a portería do Noja, e de conquerir un segundo gol o partido hubiera seguramente tomado outro cariz, pero bueno, en calquera caso, penso que o partido xa na primeira parte quedou moi orientado para os intereses do equipo cántabro. Pois imos ver o resumo dese Coruxo 1, Noja 5. O Coruxo de Antonio Gómez segue alternando neste irregular inicio de campeonato algúns triunfos de moito mérito con derrotas dolorosas. O Noja encontrou nos primeiros minutos demasiadas facilidades. Antes do 4, Nacho Rodríguez, un dianteiro de moita clase, vaise de Iago Yao e Pazó para batir a Fernando.
Sen tempo para asimilar o golpe, aparece outro futbolista de talento, o dono da banda dereita do Noja, Xavi Moré. Centra con precisión milimétrica na procura da cabeza de Abel. De novo remate inalcanzable para Fernando. Abel festexa o gol co seu técnico, Claudio Arceno. O Coruxo tivo 20 minutos para recompoñerse, pero un polémico penalti de Sergio Rubén García volveu a poñer nas botas de Xavi Moré a oportunidade de amosar o seu golpeo. Engana a Fernando e logra o terceiro pros cántabros. O terceiro chegou de penalti e o cuarto noutra acción para análise. Moré, en fora de xogo, inicia a carreira, pero non continúa a xogada. O que segue a acción é Nacho Rodríguez, que lle dá o pase da morte a Abel, que marca o cuarto de tiro baixo e colocado. O gol da esperanza chegou pro Coruxo a saída dun córner. Chaco tira proveito da súa superioridade física e mete a cabeza para bater a Javi. Os locais tiñan tempo no descanso para falar e 45 minutos por diante para reaccionar. Aínda que mellorou o xogo, o que marcou o quinto foi o Noja por medio de Nacho Rodríguez, un xogador que se cadra ten calidade de abondo para xogar en segunda división. Co seu tanto e unha última oportunidade de Pedro Vázquez remataba o encontro. Antúnez, o capitán, ten claro que o sucedido no Vao non se pode repetir. Temos que endereitar un pouco o rumo despois do partido do Oviedo, creo que o fixemos moi ben, eso temos que ser de punto de inflexión, esperemos que sexa hoxe esta derrota tan dura e humillante, non? Pois que nos dé forza e que aquí non se pode relaxar nadie, non? Pues nada, sorte para as vindeiras xornadas para o Coruxo despois de sufrir esta dura derrota. Volvemos con Carlos. Carlos, que nos contas? Sí, moitísimos parabéns para Ourense, a gran trayectoria que leva en todas as opinións que estades dando. Ainda algunha máis sobre o Celta, hai un par de preguntas moi rápidas. Primeiro, o gran Raúl Villares, gran xornalista, pregúntalle a Rafa que opina sobre o trío ofensivo Javi Hernández, Alegre e Borja Valle. Sí, bueno, xa o dixen outro día que me parecía o tridente ofensivo do Ourense moi interesante, e máis tendo en conta que ten na recámara un xogador como Gustavo Souto, que se mollou, fixo gol, e ademais ten un xogador que para min é moi interesante a nivel do xogo, que é Óscar Martínez, que lle dá moitas solucións ao xogo ofensivo do Ourense. Penso que o Ourense, non solamente na tripleta que nombra Raúl Villares, sino no elenco de xogadores que ten na faceta ofensiva, está moi ben armado. Ben, e para Gus, unha moi rapidiña, aparte de dicirche que está facendo furor a túa chaqueta nas redes sociais, se pensas que, ainda que iso sea por densidade e cantidade, non vai haber polo menos un dos equipos galegos que ascenda a segunda? Difícil o ascenso, pero polo menos eu a promoción si vexo un equipo. Bueno, mollouse Gus, Aí sí. Eso é... Boa noticia. Boa noticia. Máis que a chaqueta. Non, moi ben. Bueno, pois nada, para que se faga unha idea sobre esta resposta